a un novo directo de Alobeira Today. Benvidos e benvidas. Sempre digo benvidos, pero incluo a todo o mundo. A todas as persoas, a todos os lobeiristas que seguides esta canle. Hoxe temos con nós a Marcos Maceiras, un home da miña quinta que no 2014 foi nomeado presidente da Mesa pola Normalización Lingüística. Coido que vai nos servir para aprender e saber moito máis acerca desa cousa estrana que é a normalización lingüística e que eu teño moitas ganas de hacerlle preguntas e aprender con ele. Entón, estamos agardando agora, conectando. Moi boas, Marcos, e benvido a Alobeira Today. Bueno, moi boa tarde. Deixame axustar que estaba en modo, como digo eu, Carlos Núñez, cortando o fronte. Moi ben. Primeiro de nada, e para marcar o ton cordial e informal desta conversa, non é unha conversa constitucional, nin é unha entrevista ao uso, quero che facer unha pregunta que lle fago a todos os convidados a estes directos dende a metade, máis ou menos, dos directos que levamos, vale? Tivemos unha discusión no Twitter ou no Spotricai, como lle chamamos aquí na Lobeira, e decidimos preguntarlle a todos os convidados se lles gustan os chícharos. A ti gustan os chícharos? Pois, depende. Se están pouco feitos, sí. Se non están moi cocidos, sí. Se non, non. É unha cousa... Eres dos que lle gustan incluso comelos da vaina? Sí, pero non me gustan moi cocidos, non me gustan. É unha... Sí, así que, desto que quedan como cuarteados, non? Non. Así ben, vamos, pouco, unha fervedura e nada máis. Epa, cambiei a cámara. Vou ir saudando aquí por aquí a xente que se une. Ben, historiador pola USC e xestor cultural. Cada vez que falo con un historiador, a min, eu era deses nenos que cando estaba na EXB, porque eu fun de EXB, e despois na ESO, porque fun piloto da ESO en Neda, non me gustaba moito a historia porque era a típica asignatura que era de chapar. Sen embargo, de aquí para unha parte, de hai 10 anos máis ou menos para aquí, somos dunha idade, descubrinme como amante da historia, ¿no? Como que quero saber máis e máis sobre a nosa historia, ¿no? Porque coido que é moi acertada esa frase que di que aquel que esquece a súa historia tende a repetir os mesmos erros, ¿no? Entón, en que te especializache en historia? Me fixen historia contemporánea e estudos americanos, se facía daquela, hai moitos anos que acabei. Bueno, o sea, daste conta que tes a mesma especialización que Marcos de Telegaita, historia contemporánea e estudios americanos? A mesma. Non sabía, moi ben. Idéntica. Pois, en que momento te descobres, porque empezache moi novo no tema de activismo cultural e todo isto, en que momento te descobres como din en algunhas publicacións na rede, como activista da lingua? Pois eu, desde moi novo, xa, penso que desde que chego ao instituto, pois, 14, 15 anos, non? Bueno, participei en moitos movimentos de diferente tipo, e sempre ao redor da lingua, non? Entón, vamos, xa casi desde o meu comezo na actividade social, polo menos, desde que teño conciencia social, non? Entendo que eres galegofalante, o sea, o que dan en chamar os académicos, no, que poñen etiquetas a todo, eu son neofalante, dende hai 3 anos que comecei a falar galego, entendo que ti eres paleofalante, que o falabas dende ben neno. Non, tamén son... A mí non me gusta moito a etiqueta, a mí tampouco, pero digo... En galegofalante xa está, non hai... Nisto hai un artigo de Carballo Calero tamén que falaba de que sería mellor, non? Se unha persoa que coñeceu o galego desde que naceu e que vai... Escreve en castelán. Claro, efectivamente, ou o contrario, non? Bueno, eu comecei a falar galego, pois, máis ou menos nesta época, alrededor dos 14 anos, non? A falar galego sempre, en todo lugar. Outra cousa é que no meu ambiente social era máis fácil, se cadra tamén, isto hai 30 anos, pois houvese máis presenza do galego do que hai hoxe, non? Agora, ser son galego falante desde aproximadamente os 14 anos. O galego falante consciente, non? Dende o ano das Olimpiadas. máis ou menos, sí, 92, 93, sí, máis ben despois das Olimpiadas, máis ben, pero bueno, sí. En todo caso,
que iso me levase a unha conciencia, a conciencia levar á práctica, non? A ser galego falante, bueno, durante todo o tempo. Ben, iso, máis ou menos desde esta época, pero non me gustan, como dicía, as etiquetas, non? Creo que iso, catalogar a alguén, se é neo, se é paleo, ou se é... Non, iso faise noutro sitio, non? Claro, non, Modernismos, non modernismos. É como que sí, se di millennial, no? Eu coido que todos temos un pouquiño de todo, no? Todos temos un pouquiño de boomer, un pouquiño de millennial, incluso un pouquiño de nini, no? Todos todos vamos collendo algo durante a nosa existencia. Está demostrado que ninguna persoa fala sempre igual, non? Non. Non, vamos, está demostrado, iso é a evidencia máis empírica, non fala igual no de 2 anos que unha persoa de 20, nin que unha de 40, non? Bueno, pois... Non, bueno, e xa os que creamos contido audiovisual e comezamos a facelo cando comezamos a falar galego e agora revendo, no? Revisionando algúns dos vídeos que teño por aí pola rede, a verdade é que as patadas en largo, sabes, as patadas en longo o diccionario son boas, son boas. Iso non ten por que ser a ver, no. É un problema, pero non é nada negativo. En todo caso, a xente ten que ir mellorando, pero isto pasa en aquela lingua, mesmo persoas que falan desde o momento que nacen, non? Para min non hai nada mellor, para min, como eu o vexo, non hai nada mellor que trabucarse e errar e tomar conciencia deses erros para aprender, para mellorar, non? Está claro. Bueno, isto xa te iba a contar, non? Se me ves mirar moito para baixo é porque teño aquí a guía, vale? Nada, eu tampouco estou moi ben situado, así que estamos... Para non perder o fío, non, porque outro día, porque eu teño unha produtora na casa, sabes? A muller que me ve algúns vídeos e dime, miras moito para outros lados, tal, ao mellor falle sentir a persoa co que falas como a que non lle atendes. Non é que non atenda, é que, nada, non te preocupes. Non... É que me perdo facilmente. Entón, ibache dicir, no, que eu son neofalante, no, dende hai 3 anos, iso que che decía, no, comecei a falar o galego, decidín comezar a falar o galego hai uns 3 anos máis ou menos, e o certo é que a miña realidade non me levou ata agora polos derroteiros da lingua. Porque, entón, queríache preguntar, primeiro de nada, xa que eres o presidente da Mesa pola Normalización Lingüística, para que é necesaria a Mesa pola Normalización Lingüística? Pois é necesaria precisamente para reivindicar para a lingua esa normalidade que non ten, non? Ás veces escoitase por aí, non? Falar do fracaso da política lingüística dos últimos non 40 anos, pero 30 e tantos anos, non? Ben, eu penso que non houve fracaso, non? O que houve foi éxito na política de aparentar que se facía algo a favor da lingua, mas na práctica non facer nada. Ben, isto é porque, por unha parte, hai conciencia social crecente a favor da lingua, pero, por outra parte, bueno, pues, os poderes públicos están moi satisfeitos con simplemente aparentar, non? Con que fan algo e logo na práctica nada. Seguramente, se non existísemos nós, e outras entidades tamén, de todo tipo, ao longo do país, a situación sería muitísimo peor do que é, non? Non se limitarían só a simples apariencias, sino que simplemente xa non farían nada. Ni siquiera esa política aparencial que foi moi clásica a época de Fraga, que agora non é tanto, mas que tamén estamos nós e cadra para facer de muro de protección diante de todo iso. E logo, en algún aspecto, tamén conseguir certos avances, non? Mesmo o que non fixo a administración nese tempo, conseguiuse moitas veces grazas a presión social, non? Por exemplo, se hai servizos, ainda que sexan poucos, que teñen atención en galego, foi porque nese momento se demandou e se conseguiu, non? E ainda hoxe seguimos facendo, mantendo eses éxitos do pasado, facendo que hoxe pervivan, porque, por desgraza, hoxe, pois, por exemplo, con compañías telefónicas, ainda seguimos no combate para que non desaparezan os servizos de atención en galego, non? Hai pouco, por exemplo, había unha concentración de traballadores dunha empresa de atención en Ourense, onde pedían non ser despedidos, non só por simples do traballo, sino tamén porque iso implicaba a desaparición da atención en galego. Ben, seguimos en moitas frentes, con moitas cousas, mas, claro, se non existísemos nós, que non faría? Isto son cousas que debería asumir o goberno galego, non? Mas que na práctica non fai. Perdón, vou desconectar aquí ese teléfono, porque senón... Cousas do directo, daste conta. Nada, listo. Ben, digo, dicíache
todo isto vai porque dicía aí atrás Carlos no Insta en Galego, que te entrevistou o Día das Letras Galegas, que o galego non estaba no seu mellor momento. Está no seu peor momento o galego? Xa pasou ese momento ou está por chegar aínda o peor momento do galego? Non teño capacidade de predecir o futuro, entón podo falar do que é ata hoxe, non? Mesmo un punto de vista histórico. E, ademais, para confrontar tamén as mentiras que se den moitas veces desde a Xunta, non? Hoxe fala, digamos, o nivel de uso do galego hoxe é o menor de toda a historia do galego, non? Desde que existe a lingua galega, desde que a documentación que pode soster que existe a lingua galega, desde que hai probas que existe a lingua galega, nunca tampouco se falou galego como na actualidade. Este é un dato obxectivo, non? Outra cousa que haxa pois aulas de galego, por exemplo, oficializadas no ensino oficial, que haxa máis coñecemento de como escribir en galego, ou pois, coñecementos de outro tipo, máis de uso, e a menor cantidade de toda a historia da lingua galega. Non? E mesmo na capacidade de falar galego, hoxe, cando hai datos do Instituto Galego de Estadística que non son sospeitosos ou non debería estar ser manipulados, falan de que o 24% dos menores de 15 anos non son capaces de manter unha conversa en galego, non? De falar galego. Por lo tanto, é igual que alguén aprobe galego, porque aproba galego como pode aprobar inglés, como pode aprobar francés ou calquera outra lingua estranxeira que na práctica se convertiu a lingua galega dentro das aulas de Galiza, non? E a posibilidade de uso, a capacidade de uso, pois seguramente en algúns sectores é mesmo inferior á posibilidade de utilizar calquera destas linguas que comentei agora, non? Entón, a situación é realmente mala. De cara ao futuro, ben, como dicía, non teño capacidade de predicir o futuro. Podemos sacar a bola. Mas, eu penso que na medida en que aumenta a conciencia da situación da lingua galega, mas non só da situación, sino de que a lingua galega e a súa existencia e o seu nivel de uso por parte da sociedade galega vai ligado tamén a certos niveis de desenvolvemento humano, social, económico do país e de que a existencia do país vai ligada á lingua, iso pode mudar, non? E isto tamén é de Carballo Calero, non? Temos a posibilidade sempre de rectificarmos a historia. Ben, sí. Podemos traballar nisto, en rectificar a historia. E hai datos, de que sexan moi modestos, non? Que indican que esa conciencia vai en aumento. Nese sentido, podemos estar incluso mellor que hai décadas, non? Un dato, por exemplo, relevante, a escrita, as persoas que din escrever en galego sempre son moitas máis hoxe da que eran no anterior estudo, por exemplo, do Instituto Galego de Estadística. Non? E hoxe son máis das que facían hai 50 anos, por un exemplo. É un dato modesto, máis un dato que tamén indica que temos posibilidades de reverter a situación, non? De darlle a volta a isto. Bueno, é no que estamos na mesa pola revolución lingüística e no que esperemos que tamén se sume moita máis xente cada día. Non? Facíanos unha pregunta Gabri Fuentes, que poderémolo coñecer esta semana nestas mesmas conversas, pero as que cando saen no YouTube, sae os xoves, que é xornalista, cantante, quere ser actor de dobraxe, pois fíxome varias preguntas, ireichas metendo ao longo da conversa, pero unha delas era, é o galego internacional o camiño para preservar o galego? Claro, bueno, isto a mí tampouco me gustan moito as etiquetas, non? O galego, non sei se hai galego internacional. Iso que dan chamar galego internacional, que é o galego coa grafía lusófona, non? E, bueno, supoño que iso hai variantes de galego, unhas que se falan en Portugal, outras que se falan no Brasil e outras que se falan en outros lugares do mundo, en Mozambique, Angola, etc. Ben, iso é galego, son variantes de galego, non? Que cada unha pode recibir a denominación que quixermos, non? Unha pode ser galego internacional. Ben, non íamos discutir iso porque está claro que existe esa unidade. En todo caso, está claro que a recuperación do galego ten que ir ligada tamén á reintegración do galego no seu espazo natural, no que corresponde precisamente por nacemento, no que ten no que é o seu espazo e ten que estar por dereito de nacemento mesmo. Non? A lingua galega é unha evidencia, mas hai que dicirlo, naceu en Galiza e as variantes da lingua galega polo resto do mundo naceron en Galiza tamén. Claro,
podemos importar moito a situación, non creo que teña ningún problema, pois en Portugal, que ten un estado propio, a variante galega da lingua que se fala en Portugal, que ten a denominación de portugués, non ten ningún problema en Portugal, non ten ningún problema no Brasil, non ten ningún problema noutros territorios. Onde ten para nós un problema é na Galiza, non? Ben, pois por aí pode vir parte da solución. Agora, non virá a solución, porque mesmo porque escribimos de outra maneira, non se solucionaría hoxe pois a falta de atención en galego, a imposibilidade de realizarmos en galego diferentes cuestións, etcétera, etcétera, non? Digo, antes o contrario, non? O sea, non se solucionaría, senón que incluso si variamos a escrita, incluso podería agravarse. Non creo que non teria por que agravar, non situe a cuestión. Creo que en todo caso podería axudar o galego iso, ou creo que a camiñar para reintegrar o galego en proceso natural axuda ao galego, mas en todo caso a reivindicación da lingua non vai desaparecer por iso, porque nós non temos un Estado como ten Portugal para defender a súa lingua, como ten Brasil para defender a súa lingua, e nós na medida en que non temos resortes tampouco de poder para actuar fora da lingua, pois temos que actuar. Se o poder non actúa, pois actuar socialmente. Non, agora, é certo que non... eu, hoxe, ainda que pida en portugués un documento no banco, non o van dar tampouco, non? Pode ser algún banco. Sí. Bueno, e niso, en moitas outras cousas, non? En todo caso, bueno, está claro, iso non ten dúbida ninguna, de que situar o galego no seu espazo histórico, no seu espazo cultural lingüístico, iso non só non ten que ser negativo para o galego, senón que é algo positivo, mesmo para a recuperación da lingua en moitos aspectos, non? Mas mesmo para a calidade lingüística. Nós, por exemplo, reivindicamos desde hai moitísimo tempo, porque ademais está nun documento internacional como a Carta Europea das Linguas Regionais e Minorizadas, a posibilidade de termos intercambios a través de televisión e da radio con Portugal, un país que facemos fronteira, e co que compartimos lingua, non? Precisamente isto que leva a Carta a falar desa posibilidade de interconexión na radio e na televisión. Ben, hoxe non é posible, non? E non hai ningún elemento que non permita facer iso, máis que a falta de vontade do Estado español para podermos ver a nosa lingua reflexada tamén nos nosos aparellos de televisión. E mesmo que poder contribuir a mellorar a nosa calidade non só da lingua, non? Ou mesmo coñecer outros sotaques, outras maneiras de falar a nosa lingua polo resto do mundo. Eu digo moitas veces unha frase que ata agora, que xa vou propoñer a ti, creo certa, e é que é no referente ao contido audiovisual no YouTube, que é onde eu me movo, no? Por dicilo así, YouTube, Instagram, e é que deberíamos deixar de falar do galego para pasar a falar máis en galego. Que hai de erróneo nesta frase que eu adoito dicir moito? Hai que facer as dúas cousas. Hai que falar do galego e hai que falar en galego, porque non chega só con falar en galego. Para normalizar a lingua, por menos nesta fase, só falaríamos en galego, iso sería normalísimo, iso debería ser normal. Supoño que este debate que temos nós, esta conversa, non a terán, non sei, en Medina do Río Seco, ou en Cuenca. Non a terán porque que problema teñen coa lingua? Non tiñen necesidade de falar. Bueno, algúns parece que sí, sobre todo en Madrid, non parece que sí tiñen necesidade de falar. Aquí, que eu estou en Madrid, aquí no barrio Salamanca, aquí, hola. Ben, pois aí habrá moita necesidade, algunhas persoas no barrio Salamanca concretamente terán moita necesidade disto, mas que problema teñen eles para facer unha vida normal en español? Pois ningún. Alguén ten un problema pois nun servicio de atención telefónica para reparar a lavadora ou para ir, non sei, arranxar o coche, non? Problemas de atención, de comunicación, de escrita, algún problema de sinaléctica, de que non entendan algo ou que non teñan en español todo canto teñen que facer na súa vida. Ben, non sei se problema témolo, por lo tanto, temos que falar del, por se non falamos del, o problema simplemente non existe. E iso é o que nos debe levar tamén a tomar unha conciencia que nos permita superar o problema e a superación do problema é precisamente falar en galego, non? Entón, non hai contradición entre estes dois aspectos. A frase vai máis polo tema de que, ao final, no, pois falando con
nestas conversas, pois sí que viñeron por aquí moitos creadores audiovisuais, moitos youtubeiros e youtubeiras, de feito, ainda temos a Mónica, a coordinadora do proxecto Youtubeiras, témola o xoves por aquí, e falando de crear contido en galego e de todo isto, sempre se ve unha tónica, non? Unha tónica que é que o contido que fala do galego viraliza máis que o contido en galego random, de calquer tema. É dicir, eu fago un vídeo sobre fútbol en galego, por exemplo, non é o meu caso, que a mí non me gusta, pero imagínate, un vídeo falando do FIFA Soccer en galego viraliza menos que un vídeo falando de por que usar o galego na rede, por exemplo. Ben, iso é un sinal precisamente de que existe un conflito lingüístico en Galiza, non? Se non existir, pois non a ninguén interesaría. Tamén prova de que hai interese en saber, en coñecer, en tentar resolver un problema que temos e que ese conflito como pobo, non? Como país. Ese conflito é a tan mencionada disglosia. Sí, o conflito é precisamente pois hai unha lingua que gaña terreno frente a outra que perde, non? É porque hai a imposición ou o arrinconamento dunha cara a outra, neste caso do español, contra o galego, non? Isto é algo que parece que dicilo hoxe tamén é un problema, mas é unha realidade que é tan evidente, pois, precisamente nos espazos onde aumenta a presenza do español, retrocede a presenza do galego, non? Isto é o conflito que temos hoxe. Eu non vou ter ningún conflito se agora fa unha, non sei, deixo o coche mal estacionado, se recibo unha multa, a multa, eu estou no Concello de Santiago, as multas emíteas en castelán, non? Quitando pois, o carimbo que ten ou algunha cuestión, o texto está en castelán, non? Ben, desde o momento que eu reivindico que iso estea en galego, pois terei un problema, non? Por lo menos terei un problema que tentarei solucionar, ou non, se me dá a posibilidade de solucionalo, non? Ben, esa situación que temos, non é outra, non? Claro, isto levanta interese porque non só percibimos uns poucos, non? Isto é unha percepción xeral. Outra cousa é a posición que se tome diante disto, que pode ser unha ou pode ser outra. Agora, isto é unha evidencia moi clara que ainda se mantén, por desgraza, no ano 2020, non? Xa case mediado do ano 2020, ainda seguimos con cuestións que deberían estar superadas hai décadas xa. Sí. Entón, que non fixemos as galegas e galegos que si, por exemplo, fixeron as catalás e os cataláns? Pois, bueno, en primeiro lugar, ter institucións que, por lo menos, velasen na medida das súas posibilidades e coas limitacións que, evidentemente, teñen, non? Por un marco mesmo estatal e constitucional que xa de comezo, de raíz, da superioridade do español sobre o resto das linguas, non? Entón, niso, houve máis actuación por parte dos gobernos catalán ou do goberno vasco en relación á lingua que por parte do goberno galego, non? Que ás veces se destinaron recursos con apariencia de seren para a lingua, mas logo na práctica non o foron, non? Pois, por exemplo, cantas festas do Polvo a Feira ou festas da Carno Caldeiro vimos onde se destinaban recursos públicos para iso só porque estaba en galego o cartaz ou parte da programación que houvese desa festa, non? Sin ser algo que redondase nun uso continuado e efectivo e con capacidade de multiplicación do galego, non? Isto foi a política lingüística na práctica que houve en todo o período autonómico, non? Claro, en cambio, pois por dar un dato que, bueno, nós temos dito moitas veces, o único servizo público que hai neste país para facer queixas en relación aos dereitos lingüísticos ou para dar parabéns ou para tentar solucionar cuestións relacionadas con isto é a liña do galego con servizo que dá a Mesa para a Normalización Lingüística sen ningún tipo de axuda, por exemplo, da Xunta de Galiza, non? Ben, pois iso son 0 euros destinados ao único servizo público que hai que dá unha asociación pola súa conta frente a, pois... Poñer un cartaz en galego. Moitos miles para cousas que non teñen repercusión despois na vida das persoas, non? Esta pregunta iba a facer antes, colóuseme,
cantos socios e socias ten a mesa actualmente? Mais ou menos, tampouco... Exactamente non o sei, pero andaremos alrededor dos 4.000 socios e socias. Isto vai variando cada día, pero máis ou menos esa cifra de... Logo voltaremos sobre isto, porque agora imos seguir por outro derroteiro, non? Outra das preguntas que nos facía Gabri era cal é o papel da música na normalización? Como debería promoverse? A música ten un papel, eu penso que central, non? Moitas persoas chegaron a tomar conciencia tamén da situación da lingua a través da música. Eu debo decir que comecei así, a través de vídeos musicais en galego e tal. E logo é curioso que un sector onde tamén se demostra que as cousas ou as gaña a propia sociedade ou non se gañan, non? Porque é un sector que nunca tivo unha especial promoción por parte dos poderes públicos. Eu, por exemplo, lembro unha viaxe hai uns anos por Mallorca, onde, sintonizando a radio, topei varias emisoras con música exclusivamente en catalán. Iso, hoxe, en Galiza é imposible. Os 40 en Cataluña son en catalán. Claro, ben... Os 40 principais. Eu penso, claro, perdón, tamén te descartas da cantidade de persoas que xuntan os músicos e músicas en galego sen prácticamente ningún tipo de promoción máis que aqueles se fan a si propios, non? Cousa que, claro, en relación a outras propostas, pois non fai ninguén máis neste país, non? Hai, digamos, unha música determinadas cousas que están moi promocionadas desde a administración pública e con todo o aparato mesmo dun Estado, non? Detrás, frente a moitos músicos e músicas que fan todo pola súa conta e que mesmo son capaces de vivir diso, non? O cal tamén nos indica que con pouco que reuniñemos a favor da cultura galega, pois tamén as cousas poderían ir moitísimo mellor, non? Ben, cando eu comezo no mundo galego falante, por dicilo así, hai 3 anos, as miñas únicas dúas referencias en Holanda, que eu estaba en Holanda cando comecei a falar galego, eran o dicionario da RAC en liña e o dicionario de Estraviz, o estraviz.org. Pero sempre me deu unha sensación, porque eu comecei falando e facendo cousas, non? Eu facía moitos vídeos daquela no Instagram e sempre que alguén me corrixía, ou era pro unha cousa ou era pro a outra, pero nunca como que non se vía ben que convivisen as dúas normas, a norma que se fusionase a RAC co Estraviz. Que pensas diso? Eu non ten por que ser, en certos aspectos, sí, mas o Estraviz é un dicionario ben completo que ten moitos termos que non están recollidos e isto non pasa en outras linguas, non pasa no español, non? Alguén ten un problema eu lembro, non sei, pois cando ia ao colexio había o dicionario Larousse, non, logo habería, imagino, o dicionario da RAE. Alguén lle dicía, non, mira, este dicionario compra directamente creo ese tipo de cousas, ninguén dubidará da calidade como lexicógrafo de Estraviz, non? Eu, vamos, creo que non lle vexo eu non debería haber ese tipo de problemas. Hainos. Non, hainos. E hai, por desgracia, neste país, parece que todo ten que estar limitado e cinguido o que hai en certos libros, ou en certos manuais, ou en certos dicionarios, non? Eu creo que a lingua galega é moito máis que iso, non? Que non sei, certos dogmas que parte que se nos impoñen desde instancias oficiais, non? Na maior parte das veces. En todo caso, mesmo aproveitando a norma oficial, podemos, a partir de aí, buscar o achegamento, o noso ámbito lingüístico, que, como dicía, é o que corresponde a lingua galega por dereito de nacemento. Non é por incorporación extraña a un ámbito que non nos corresponde, senón porque pois a lingua de maneira portuguesa no resto do mundo, aquí é a lingua galega e foi o nome que tivo inicialmente, non? E, bueno, pois tamén non se podemos chamar galego-portugués, porque realmente é así, non hai dúbida sobre isto, non debería haber nada. Tes proxenie, Marcos? Teño. Pois,
entón, vouche comentar un detalle que me contou Jasper, isto sairá o venres, o de Jasper sairá o venres no YouTube, a Tes unha conversa boa con... xenda para esta semana, tes a A Mónica, conversa... No, vou todos os días. No, bueno, a un de saúdo Jasper... para os dous, xa envío desde aquí, saúdo para os dous. A de Jasper xa a fixen a semana pasada, pero vale. editeina e tal, e sae no YouTube este venres. E contábame Jasper que había unha cousa moi curiosa, que nun parque, por exemplo, había 6 nenos falando en galego e se chegaba un neno falando castelán, os 6 nenos cambiaban o castelán. E que ao revés nunca ocurría. Notas iso tamén nos teus nenos, na tua nena e no teu neno, ou na educación do galego infantil en xeral? Sí que noto, non por experiencia propia, porque a miña nena, que é a máis bella, ten 2 anos e o pequeno ten 1 ano, así que ainda non tive tempo. Ainda non están infectados, non? Ainda non, mas é algo que é certo, e porque os nenos e as nenas detectan perfectamente unha situación de desigualdade que onde eles evidentemente non se queren situar, entón sitúanse na posición que les entenden que é de superioridade, non? E a superioridade a todos os niveis e a todos os efectos é exclusivamente do español. Isto os nenos e nenas entenden perfectamente e actúan en consecuencia. Entón, a consecuencia non nos guste, non? E que haxe que mudar, que esa xa a consecuencia, que haxa esa situación de desigualdade, non? Agora, isto é evidentísimo, pero que xa é. Nos fixemos un estudo na mesa, fixemos varios, non? No último, preguntábamos tamén por materiais na educación infantil. O estudo que se deixaba moi claro, por exemplo, nas materiais infantís, algo que os nenos, materiais didácticos, non? Algo que se percibe nada máis entrar nunha escola infantil. O 100% das escolas tiñan materiais didácticos en castelán, o 80% tiñan materiais en inglés, e no primeiro estudo non chegaba ao 30% os que tiñan materiais didácticos en galego, non? Entón, isto é o primeiro que ve un neno ou a nena cando chega a unha aula de educación infantil, que en galego non ten posibilidades de ter xogos. Bueno, nos xogos tamén fixemos outro estudo e como resultado dábanos que só o 0,6% dos xogos e xoguetes comercializados en Galiza tiñan, cando menos, opción en galego, non? Xa non falo de exclusivamente en galego. Bueno, isto que teña cativos ou cativas da idade dos meus, pois verá como nos xogos que pode ter na casa, estes típicos que agasallan, que cantan ou falan, non? Cantos hai con opción que poidan, pois contar os números ou que sexa en galego? Ningún, non? Prácticamente. A venda en Galiza non hai ningún. Pode usar ou aproveitar outras opcións que, en todo caso, tedes que cruzar o miño ou para podelas ter en galego, non? Agora, non hai opción en galego. Entón, iso en que deriva? Seguramente un acceso español que nese tipo de xogos é directo, sin posibilidade de que ti na tua casa ni siquiera poida rectificar, non? Ben, isto é moi... estos nenos percíbeno perfectamente, non? Falábamos unha vez, a muller Maseu, con un amigo que é profesor de infantil, e dicíanos que era unha mágoa o das escolas bilingües que hai agora, no? Destas de inglés e castelán, no? Que apostan cero polo galego. Dicía que era unha mágoa porque se antes, ao mellor, o rapaz non sabía dicir, eu que sei, perro en galego, agora non o sabía dicir nin en galego nin en castelán. E, sen embargo, sabía o dicir en inglés. Un neno de 2, 3 anos. Aí eu, claro, como pedagogo, en todo caso, eu son profesor pre-secundario, entón non sei xa nestas idades, non quero tampouco meterme nun espazo... Non nos vamos meter en xardines, non? Entón, en todo caso, está claro que aquí se utilizou o inglés como un elemento máis para forzar a desaparición do galego, non? Alguén sabía de algún problema en algún sitio pola escasa presenza do español en algunha escola? Non, meteuse inglés, pero para quitarlle, para roubarlle horas a presenza do galego, non? Isto que resultado ten? Pois que coa aplicación do decreto de plurilingüismo na man e coa carga horaria que establece a LOMCE, por exemplo, falo de primaria e de secundaria, sobre todo de secundaria, as materias que son de impartición en galego teñen moitas menos horas das que teñen as materias que son en castelán. Se iso lle engadimos que algunhas que son en galego poden ser impartidas en inglés, temos a desaparición do galego xa perfectamente establecida, non? Bueno, eu, en todo caso, no ámbito de infantil, chega
non sei, supoño que se un neno no seu ambiente familiar ten acceso a outras linguas, pois poderá saber que se di dog, que se di perro, que se di can, respectivamente, non? Agora, se hai unha desas tres opcións que está desaparecida co galego, pois accederá ao galego moito máis tarde, non? Isto, claro, hai maneira de reverter a situación e de, como mínimo, non furtarlle os nenos e nenas o dereito a coñeceren a lingua do seu país, non? Pero parece que aquí, por agora, as cousas ainda van na dirección contraria. Parece, a min, dame, e isto é unha sensación persoal, vale? Últimamente, hai máis nenos na miña contorna, porque un vai a vello, entón a xente que decide ter cativos, non como a un, pois ten miúdos ao redor de un, entón eu sí que noto moitas veces que esa cativallada onde antes nós, de nenos, non usábamos apenas os tempos compostos, falando castelán, porque eu era castelafalante, agora abundan en demasía, ata o punto en que sona, parece que está un en Zamora en vez de estar en Ferrol. Claro, porque isto afecta, a situación de galego non é só o ensino, son moitísimos outros ambientes, non? Sí, claro. As circunstancias. Pero ti imaxino, somos aproximadamente da mesma idade. Cando nos tiñamos do mesmo ano, cantas canles de televisión había? Por exemplo, había 2 canles de televisión, non? Sí. Cando xa fomos un pouco máis vellos, pois xa chegamos a 3. Ollo, e había dúas e facía a primeira, por exemplo, facía unha desconexión territorial en galego. Sí, que continúa. Que hoxe está desaparecida. Hoxe, a única canle autonómica que non ten programación infantil exclusivamente en galego, 24 horas de programación infantil en galego, é a TVG. Entón, aínda querendo, se os meus fillos queren ver, non sei, Bob Esponxa, non poden ver en galego, por menos nas canles que hai na TDT habitual. Non teño que ver a forza en castelán, porque ni siquiera na televisión pública española, debe ser que non pagamos suficientes impostos aos galegos e galegas, temos opción de dobraxe ao galego, ou de, xa non falo do lexendado dos filmes e series, non? Que algo onde tamén vascos e cataláns poden optar, por exemplo, Movistar Plus, a velo lexendado, non sei, Xogo de Tronos, en catalán ou euskera, e nós non, porque o goberno galego non quere gastar 60.000 euros ao ano, que é o valor diso, non? E na programación infantil, nós tamén estudamos a programación infantil, e despois de contar as horas de emisión de todas as canles, o que nos dá é, na programación infantil e juvenil, é un 4% de luns a venres, pola semana, de emisión en galego, e a fin de semana baixa o 2,7%. É unha situación de inferioridade con respecto ao castelán, que se isto non é un conflito lingüístico, que veña alguén e explique por que a fin de semana as posibilidades de ver na televisión a televisión en galego son do 2,7% e de verla en español é do 97%, 97,3%. Claro, de inferioridade incluso con respecto ao que nos vivimos cando éramos nenos, que ti máis eu vivimos o auxe, o grandioso Xabarín Club, que era toda a tarde de contido en galego. Sí, claro. Con respecto a iso, xa en canles de televisión en galego, hai 2 canles a TVG, non? Con respecto ás casi 50 que hai na TDT, non? Isto xa sitúa calquer produto en galego nunha situación de inferioridade. Dicir, que hoxe haxa pais que para poder acceder a certos contidos teñen que buscar, non sei, en YouTube ou en outras plataformas digitais contidos en portugués, non? Na variante portuguesa da nosa lingua, para poder, para que os seus fillos tamén poidan ver o mesmo que outros na súa lingua, pois é unha cousa que se lle conte fora daqui, pois, claro, este problema teñeno en Madrid? Imagino que non. Pero que hoxe a posibilidade de ver na televisión pública, por exemplo, contidos en inglés é moito máis que na... Porque esas opcións, por exemplo, na televisión española sí que sai en inglés, non? Ver en versión original certos dibuixos animados. Pois é un ambiente onde os nenos e nenas están e que, claro, axuda a isto, non? Claro, nós antes falábamos, digo, en relación á pregunta que facías ti, ainda falando español, falábamos español, pois, que se podía falar na nosa contorna, non? Hoxe, claro, o ambiente está moito máis saturado. Está moito máis saturado do que estaba, pois hai 30 e tantos anos, non? Entón, como esta era unha pregunta que che iba a facer
tamén de predición do futuro, non? Pero xa aclaramos que non predicimos o futuro aquí. Entón, vouche preguntar como será esta nova normalidade para a Mesa? Pois será nos o que aspiramos a unha nova normalidade para a lingua, non? En función das circunstancias actuamos precisamente para que esa nova normalidade exista. Ben, agora mesmo, en relación á pandemia esta da COVID-19, a situación é incluso máis negativa por respecto, pois por poñer un exemplo. O presidente da Xunta informou moi maioritariamente castelán sobre esta pandemia, non? Cando tivo que dar información pública. Temos conhecemento e temos perfectamente documentado como o teléfono de atención ao público a COVID-19 os traballadores que estaban ali non tiñan acceso ao cuestionario das preguntas que tiñan que facer ás persoas que chamaban en galego. Por lo tanto, e precisamente por indicacións de outro tipo, pois dirixíanse exclusivamente en español, non? Mesmo, ás veces, obrigando indirectamente, pero con algún tipo de coacción, obrigando indirectamente a que as persoas tamén se dirixisen a eles en español. Ou, bueno, pues cuestións relacionadas con moito con esta nova situación, onde a presenza do galego pois diminuiu, non? Mesmo, non sei, no ámbito do ensino. Con isto dos novos contidos a través da rede, de internet, vimos como o galego estaba en filla de condicións, mesmo naquelas materias que son de impartición en galego, non? Que non había, pois non sei, materiais para o ensino da historia ou de outras materias en galego. Entón, por tanto, o galego desaparece dun espazo que, en principio, tiña gañado, non? Entón, a situación parece que empeorou mesmo neses 3 meses. Ben, veremos agora o que ven, pero, en todo caso, nós seguiremos traballando para que a nova normalidade sexa en galego, non? Para que Entonces, o galego teña unha normalidade real. E iso non foi normal ata agora. Entonces, e esta pregunta ocurreuseme despois de todas estas preguntas que escribín, ¿no? Como facemos para contaxiar os que sentimos fachenda de falar en galego? Como facemos para contaxiar os galegofalantes, o sea, os galegos non galegofalantes? Ben, pois, primeiro usalo sempre, non? E usalo tamén co orgullo de pertencermos a un pobo que ten lingua e que ten vontade tamén de existir, non? De manifestarse en todos os aspectos nos que se ten que manifestar un pobo, non? E iso facelo da mellor maneira posible e que mellor tamén as condicións de vida de cada un. E facelo con ilusión, porque imagino que as persoas que acreditamos no futuro do galego acreditamos tamén en cada unha das persoas que forman parte do noso pobo, non? Eu, penso que se non temos ningún tipo de prexuízo nós sobre nós mesmos tamén na lingua que falamos, ben, xa indica, anima, de alguma maneira tamén, a min pásame, non? Que ás veces o simple feito de manterte en galego en determinadas conversas ou en certos ambientes, anima a outros tamén a dar o paso, e ainda que sexa nese momento, tamén manterse no galego, non? Porque ainda que nos pareza, a xente tamén busca moitas veces a oportunidade de falar galego, dunha maneira un pouco máis descontraída, non? É un pouco o que viña a decir Eira nunha charla que deu no Cochenol, no LG por 15, creo que foi, que falaba de ser motor da lingua, non? O sea, non cambiar, aínda podendo, non cambiar, sabendo que o interlocutor entende perfectamente o galego, non? Claro, que se acreditamos nunha normalidade para a lingua, o normal, a mellor isto é demasiada redundancia, é actuar con normalidade, non? Non temos que mudar de lingua diante de alguén que non ten ningún problema para comprenderlo. Para comprendelo. Diante dun galego, por suposto, xa non debes actuar como se houvese algún tipo de normalidade no teu interlocutor, non? A mí chamou a atención, incluso, respecto disto, hai uns meses, unha polémica en Cataluña, porque falaban de que había que falar os inmigrantes, non? Eu non sei, ti estás en Madrid, o mellor, pero a un inmigrante, normalmente as persoas en Madrid diríxense en español, non lle preguntan en que lingua fala, porque imagino que non. Pois, pero non fala evidentemente con mala intención, sino tamén con vontade de integración, non? Pois mesmo a persoa, logo hai maneiras de facerse entender, non? Pero o normal é de primeiras dirixirte calquera en galego, porque non hai ningún motivo, non tens que ver na outra persoa ningún tipo de
menoscabo que faga non entenderte de principio, non? En todo caso, fora destas cuestións puntuais, como lingua normal utilizar o galego, eu penso que só ese feito de manterse sempre e en todo momento tentarlo facer con toda a normalidade posible, que non sempre é posible facelo con toda a normalidade, iso anima a... Bueno, de feito, é imposible vivir as 24 horas do día en galego. Outra cosa é o teu comportamento individual, mas unha lingua non se fala un só consigo propio, non? Unha lingua falase, utilízase nun contexto social. Ben, iso facer iso, unha sociedade, hoxe en Galicia é imposible. Agora, na medida en que se pode manter, claro, iso anima a outros a facelo tamén. A min acontece na miña vida diaria, así que non sí, refírome, eu por cuestións de traballo, non, porque ao final, eu non sei se o sabes, eu son militar, e claro, xa no meu entorno laboral non poido usar, salvo con 4 compañeiros que son galegos tamén, que con ese sí que tento ir cara ali, pero claro, normalmente eses galegos son castelán falantes, entón, como que ás veces, aínda que, non estou ao 100% voulle falar en galego, entonces sí que hai veces, ocasións nas que un vais ao castelán e polo entorno no que está, con que haxa un escoitante, no? un que está atendendo a reunión que non sexa galego, pois tamén, non sei, eu son dos que me dá mágoa, pois como facer ese detalle, no? É como facerlle un feo a que non o entende de primeiras o mellor tamén, non? Bueno, estamos falando de dúas cousas diferentes. En todo caso, estás nun contexto que non é o propio do galego, non? Claro. Claro. Ainda que che podo contar unha historia, pero... Digo, aquí o lógico, nun contexto normal, onde aspiramos a que a lingua tiña certa normalidade, o lógico é actuar con normalidade tamén respecto disso, non? Porque non haberá ningún problema de comprensión. E mesmo, no hipotético caso de que houvese alguén de fora, polo menos se é da Península Ibérica, tampouco creo que ninguén dentro da Península Ibérica ou ten algún problema, aí sí, algún tipo de deficiencia, o normal é que entenda o galego, igual que nós, sen especial esforzo, entendemos a unha persoa que fala español ou fala catalán. Outro caso, pois sería, bueno, aí xa non entramos, pero nas linguas romances da Península Ibérica non debería haber problema para entendermonos con... a non ser que haxa algún tipo de deficiencia que ten que ver, ao mellor, con prexuizos ou con outro tipo de cuestións, non de... Ollo, eu debo dicir nisto que os galegofalantes ou os galegos en sí xogamos noutra liga a hora de entender, por exemplo, o catalán. Eu sorprendínme a min mesmo cando saeu Puigdemont a facer as declaracións aquelas de independencia, que deu unha perorata ao tipo ali, falando tal, chegou un momento que na televisión de Galicia non estaban subtitulando, non lle estaban metendo subtítulos, e eu e máis a muller estábamos ali en Holanda, os dous, sentados vendo a declaración e entendéndoa, que fíxome gracia, non? Porque dixen eu, non é a miña lingua, sabes? Non tiña por que entendela tan facilmente, sen embargo estaba o contexto, o sea, o xeral que estaba dicindo estaba o entendendo, salvo algunhas palabras que se me podían escapar. Eu non creo que sexa ningún rasgo propio dos galegos, que se cadra... Non, é dos bilingües, o mellor, a xente que ten máis dunha lingua na cabeza. Non, pero eu manteño, pois, moitas veces conversas bilingües catalán-galego con persoas que nunca oíra falar galego antes de oírme falar a min, ou en principio non, e ao revés, non? Eu tampouco escoito falar catalán todos os días agora. Entendo unha conversa en catalán, non son capaz de mantela, mas sí que son falante pasivo, non? Pero non son capaz de entendelo. Bueno, iso pois é lógico, non? Incluso, non sei, sen o francés entendo menos, pero son capaz de ler polo menos o básico, non? Son capaz de ir a Francia e entender... Eu o francés lido entendo tamén, ollo. É que son linguas romance, ao final todas veñen do mesmo, non? Hai que ter moitos problemas de outro tipo, porque son outro tipo de cuestións. Aquí dentro. Efectivamente, ideológicas ou outro tipo, para non ser capaz de, con mínimo esforzo mental, hai que ser moi vago para non querer entender un texto. Poderíamos dicir entón que os que se din que non entenden o galego teñen algo de vagonetas, teñen algo de... Por lo menos de non queren facer ningún tipo de esforzo mental, sí. Ou seja, se unha persoa que non quere facer ningún tipo de esforzo mental non te podes fiar porque non ten ningún interese en entenderte o máis mínimo. Se non quere entenderte ti tampouco,
pois seguramente tampouco merece a pena, ni siquiera, a non ser que sexa forzado, que sexa... Sí, bueno, se é forzado xa é. Claro, ás veces. Imos voltar nestes últimos 10 minutos, merendamos nos 50 minutos xa, Marcos. Ben. Imos voltar nestes últimos 10 minutos, imos voltar á mesa. Porque unha das preguntas que che quería facer, bueno, hai dúas que che vou facer. Unha é, cantas plataformas forman parte da mesa pola normalización lingüística? No, a mesa é unha asociación, non forma parte de ninguna... Decir, forma parte... Pero ten parte en Queremos Galego, non? Queremos Galego non pende da mesa. Non, Queremos Galego é unha plataforma constituída por moitas outras entidades, entre elas a mesa, que ten o exerce a portavocía da plataforma Queremos Galego, non? Porque a mesa é unha entidade, digamos, específica do ámbito da lingua. Hai outras tamén, como a Coordinadora de Traballadores de Normalización da Lingua, que está en Queremos Galego, ou, bueno, o a GAL. A GAL non está integrada en Queremos Galego, mas hai unha relación con a GAL. En todo caso, hai outras entidades, de tipo veciñal, deportivo, sindical, político, que están integradas en Queremos Galego, que forman parte da plataforma Queremos Galego. Vale, pero non é exclusiva da mesa. Non, a ver, a mesa... É conformada por moita xente, non? Si, a mesa é unha asociación, aproveito para animar a todo o mundo que non o sexa. No, iba por aí, vamos chegar aí, vouche preguntar como... Bueno, agora, por meter a cuña publicitaria. En todo caso, Queremos Galego é unha plataforma moito máis ampla, onde fan parte entidades sociais que non dedican a súa actividade exclusivamente á lingua, pois pode ser unha asociación deportiva, ou cultural, ou de veciños, ou unha organización sindical, ou outro tipo, non? Son alrededor de 600 que forman parte de Queremos Galego. E a mesa pois é unha entidade que impulsou nese momento Queremos Galego e que pois, ten nese momento exerce a portavocía de Queremos Galego. Non? Eu tamén son un portavoz da plataforma Queremos Galego, pero Queremos Galego é unha plataforma máis ampla. E a mesa, iso sí, dentro da acción da mesa mantén varios proxectos. Non? Un é a liña do galego, que este teléfono de atención, bueno, de teléfono, ten unha aplicación móvil tamén, con diferentes vías. Esa vina nos espazos abertos de Nos TV, sai o anuncio sempre de Queremos Galego. No, ese outro, ese Abertos ao Galego, que para Abertos ao Galego? Sí, bueno, pero eso é tamén da mesa. Tamén, si non, dentro da actividade da mesa temos varios proxectos relacionados coas empresas para o uso do galego, para promover as empresas que utilizan o galego, tamén, bueno, para animalas a continuar utilizando o galego. E logo temos unha parte máis que sería o Observatorio de Delitos Lingüísticos, que ten a liña do galego, máis para coñecemento da situación do uso do galego, dos delitos lingüísticos, se se cumpren, se non se cumpren. Bueno, pois facemos informes, bueno, tentamos estudar a situación para intervir nela tamén. Non? E despois tedes unha serie de formatos, unha serie de recursos, non, para axudar a xente pois, que se quere cambiar o nome, que quere galeguizar o nome, que quere galeguizar os apelidos, que quere galeguizar o topónimo do seu DNI, para solicitar que atendan en galego en determinadas... Nos tentamos, como nos entendemos que, digamos, o combate pola lingua feito dunha maneira individual, pois ás veces o que leva é a moita frustración, non? Porque se atopa con que non se pretén todos os recursos a man para procurar facer unha vida íntegra en galego, non? Entón, nos tentamos facilitar iso. Ben, entón, se eu tengo un problema por utilizar o galego nun sitio, pois temos a liña do galego e facilitamos a posibilidade de facer unha denuncia, unha reclamación, etc. Non? E mesmo de tentar corrixir o problema. Claro, non unha persoa illada, sino moitas, ou moitas baixo paraugas da mesa, da acción da mesa, con un equipo de xuristas. Temos o Observatorio de Delitos Lingüísticos, que está dirixido precisamente por unha xurista, por unha abogada, non? Por Elsa Quintas. Que unha empresa quere ter tamén todo en galego, pois ofrecemos servizos a través da Abertos ao Galego para axudala nesa tarefa que é difícil, pero tamén cuestións máis simples que tamén teñen a súa dificultade, non? Conseguir galeguizar, ter en galego, non galeguizar, sino ter na versión non deturpada o topónimo no seu DNI, galeguizar o nome e apelidos, bueno, mesmo con tutoriais a través das redes, non? De YouTube ou de outras vías, bueno, tentar documentación para alugar un piso, como ter un modelo de contrato, cosas que son unhas máis complicadas, que precisan un trámite moitas veces de queixa máis prolongado, e outras máis simples, que simplemente descargar formularios que se atopan na nosa página web. Non, digamos que actuamos
no máis pequeno e no máis grande. No máis grande, pois, precisamos máis axuda tamén. Agora, facémola tamén na medida das nosas posibilidades. Hai que ter en conta que nós non somos unha administración pública, somos unha entidade social que vive e que existe porque ten socios e socias, e iso é o que fai manter un grupo de persoas que traballan na mesa. Podrían ser máis, ou as que son, para facer todo ese traballo que ás veces pois, tamén requiere moito esforzo detrás, non? E agora, por último, que temos que facer os que iramos asociarnos á mesa ou os que queiramos colaborar coa Mesa pola Normalización Lingüística para facernos socios ou para colaborar con vos? Ben, na nosa página web, en www.amesa.gal, está en formulario para facerse socio ou socia, ou simplemente para colaborar, pois en campañas concretas, cousas concretas. A nós toda a axuda que nos chegue, toda necesaria e toda fai falta. Nos dicimos que sempre que todas as mans son necesarias para ese traballo, non? Que se a lingua galega hoxe pervive tamén e vai gañando espazos ou manténdose en moitos espazos e avanzando, é porque hai persoas que sosteñen. Senón, se dependese só dos poderes públicos, non estaríamos no punto no que estamos, non? Pero para iso tamén fai falta que exista unha asociación como a Mesa, non? Nós, ademais, pois, ainda que isto ás veces se ataca, non? Nós, máis do 80% dos nosos ingresos provén exclusivamente dos socios e socias, non? Ainda que se de contrario, e se quere dar unha apariencia, dice moitas veces, eu leo en mesmo artigos, en prensa, que se diseria, non? Que somos hipersubvencionados. Ben, hipersubvencionados absolutamente nada. O que somos, o que temos é moitos socios e socias que manteñen toda a vontade e contribúen tamén económicamente a que a Mesa exista e a que a Mesa realiza accións tamén de movilización social a favor da lingua, non? Por iso, tamén quero animar a xente que se faga socio da Mesa e que nos axude nestes proxectos. E tamén na nosa página web pode ver o que imos facendo cada día e o que imos facendo pois, máis a longo prazo e os diferentes proxectos que temos, non? Como dos que falábamos, Abertos ao Galego, a Liña do Galego ou outros. Pois, entón, na Mesa, darlle clic onde pon faite socio ou socia. Pois, Marcos, moitas grazas por atender a nosa chamada, a chamada da Lobeira Today, para pasar por aquí e esclarecer tantas sombras que había nesta cabeza. Estás convidado cada vez que queiras vir, só tes que avisar e facemos outro directo. Nada, encantado de estar aquí. Non nos separa máis que un teléfono, ainda que a distancia sexa maior físicamente, non? Mas encantado de compartir este tempo contigo. Nada, tamén, cando queiras contactar, aquí me tes, sin problema ningún. Pois nada máis, e a todos vos os que estades vendo isto aí, os que chegastes hasta aquí nesta conversa con Marcos Maceiras, o presidente da Mesa pola Normalización Lingüística, darvos as grazas por chegar ata aquí, como a sempre. Vémonos noutra e apertas. Muchas gracias. Bo día.